familia, mira como abro as miñas as. Parezco unha guía imperial. Como estamos? Que tal todo? Oh, viña, saca o sorriso dunha vez que imos cociñar. Ademais, hoxe, para todos os que estades moi atentos a ver que nos di Lidia, porque trae unha receita para ela. Sí, que sempre manda aí afiando e tal, trae moita verdura e hoxe, guiso de pavo, que fai tempo que non facemos, vai a estar bastante guai. Ademais, hoxe trouxen como esas patiñas, esos musliños desosados que me fixeron na carnicería e van ir perfectamente. Bueno, que un guiso sempre reconforta, inda que sexa de pavo, non? Como que o pavo está riquísimo, riquísimo, se sabe guisar un pouquiño tamén. Ademais, esta parte non é tan seca como a peituga e vai vos gustar bastante. Ademais, ese guiso vai ir con crucíferas, con verduras invernais. Neste caso, imos darlle un pouco de coliflor e tamén de brócoli. Xa verás como vamos quitar esa pataca, ese arroz, ese fideo e tamén vamos facer un guiso moi guapo. Así que, veña, rapidamente, un chisco de caldo, neste caso de verduras, vale? Un pouco deses muslos desosados de pavo, unha cenoria, algo de azafrán, un pouco de allo, un chisco de cebola, apio, a coliflor e o brócoli. E hoxe, para darlle así un toque tocazo, un pouco ibanismo, un pouco de xerez. Vou quedar calado hoxe. Vouche saludar, como non? Raro, eso, ti calado. Vou quedar calado, a ver que pasa. Moi bons días, Lidia. Bos días. Estou esperando a ver se me dis algo. Que queres que che diga? Non sei, mira para o bodejón de ingredientes, a ver que hai. Que? Dime. Ah, mira, que vas casar ou algo, que eres un ramo, así. Ai, é un ramo ben bonito, de coliflor e un pouco de brócoli, pero mira ben para a carne, mira. Ah, que pavo. Ai, amiga, que che dixen outro día que iba a facer pavo? Ai, certo, dixenlle que trouxera unha receta de pavo. Ai, é Iso me certo, caso. mira, nin que fíes para ela che bota un sorriso. Como facemos na casa? A ver, dime o truco ti para que esta rapaza me sorríe e diga unha receita para mí. Sí, pois é pensada única e exclusivamente para ti, porque ten cenoria, ten allo, ten apio, ten cebola, ten todo verduras. Ten un chisco, o único que botei un pouco de viño. Pois mira, o viño é de Xerez, que ten un toque así medio afroitadiño e doce, porque sei que non che gusta o amarguexo, mas non podo facer, miña rula. A ver. Podes botar tamén, se queremos, patacas, arroz, o guiso, para que sexa máis completo, non quedemos con fame. Para moita xente é suficiente, pero para xente, por exemplo, para min non sería suficiente. Pois vale. Algo de arroz integral, unha pasta integral, unha pataca. Xurobos que non é quitarche un defecto. Xurobos que se lle botara arroz, diría, sobra o arroz. ¿Ves? Se botara patacas, sobraban patacas. Se lle botara garabanzos, hoxe os garabanzos non iban moi ben. O que eu che diga, é imposible, unha muller incansable, macho. Veña, vamos para aquí. O que imos facer, como a case sempre, en serio, fora coñas, é selar un pouquichiño esa carne. Carne que, por certo, son os muslos, Lidia, do pavo. E dixenlle o carniceiro que me quitara os osos, vale? É dicir, hai xente na casa que igual non traballou moito con este tipo de carne e ten moito tendón. Sí. Vale, ahora explicarei un pouco. E o tendón, é verdad que dixen, quítame todo. E poderíame quedar con algún para ensinalo un pouco. Pero bueno, o primeiro que vamos facer é coller a nosa tarteira, empezar a selar, como a case sempre, a carne. Vamos a darlle un pequeno rustrido. É unha carne que é verdad, agora falarás ti dela, que non ten moito porcentaxe graxo, pero esta carne é moi xugosa. É moi rezumenta, en serio. Esta parte é moi non ten nada que ver ca peituga. Igual que no polo, máis ou menos, tampouco non veñamos arriba. Vale, hai moita diferencia nunha coxa ou muslo de polo que da peituga, pois no pavo exactamente igual. Pero o que vos dicía, agora vos ensino porque vou a cortar un pouco tamén, e quero que a vexades ben, mirade. Isto, para que toda a xente se meta así no miolo, sería como muslo e o oso vería aquí. Vale, que pasa? Que por que temos hoxe a carne así? Porque isto, por aquí, vai tendo uns tendóns, como vos dicía. Os do polo son un par de osiños ben pequeniños, que moitas veces dicimos que os gatos máis os cas non poden comer os osos do polo porque se poden atragantar. Pois neste caso, con isto pasa o mesmo, pero hai eses osos xunto con uns tendóns e uns osiños que son bastante chungos. Home, non é que os vayas a rillar para tal, pero son incómodos. Polo tanto, o que lle dixen a carniceira foi que mos quitara. E así fago cachiños desta maneira, vale? Mirade como van. Importante, o que vos digo case sempre, ter un pouco de confianza ca carniceira e dicir, oye, xa mos preparas, isto tamén é algo que fan moitísimo mellor que a nós e quítanos moitísimo tempo, porque mira. Por exemplo, estou tocando, aquí hai un pequeniño. Mira, vou no quitar eu
isto que pasa é que non ides ver vos como é realmente, pero aquí hai unha terminación que é casi como un cartílago, poderíase dicir, non? É un texido conxuntivo que tal, non ten moita graxa, non aporta moito coláxeno ao noso guiso, polo tanto tampouco algo que lle dixen, deixo aí, porque hai cousas que é verdad que despois no caldo ou no propio guiso van a favorecer, pero neste caso o tendón non é o seu caso, así que deixámolo. Veña. Isto vou no poñer por aquí, vou coller un puquichiño de sal e pimenta e xa vou ruxindo mentras vai quecendo ese lume. É importante neste primeiro momento que colla un pouquiño de calor, vale? Un pouquiño de calor ben para arriba e así xa empezamos a traballarnos perfectamente con iso. Mirade, aquí espallamos un pouco así, que vou limpar a táboa e seguimos cas verduras. Veña, aí che vai, empezamos a traballar. Bueno, pavo, que eu fago pouco, é verdad, pero non é porque non me guste, vale? Outro día dixetesme así, Lidia, dixen eu, pois mira, ten razón, porque a xente o que estamos a buscar tamén é que teña varias opcións, me parece unha opción máis que boa, vale? A min pareceme, ou resultame un pouco máis tenro que o polo, que a cativada adoita aceptar bastante ben. Vale. Justamente por eso. Vale. Que é unha carne menos seca. Resumento, esta parte está, e a coxa tamén, e dá para comer, que non é tan... Claro, normalmente son pezas máis grandes. Sí, sí que é certo. E está nun precio económico tamén. Semellante ao Sí, quero dicir, o polo tamén é máis económico que a tenreira, por exemplo. E moitas veces, a nivel nutricional, estaría... Moi semellante, non habería que aplicar ninguna diferenza. Exactamente, non teño que poñer... É unha carne branca, magra, fonte de proteína, baixa en grasas, moi semellante ao pavo, ao coello. Vale, ou o coello tamén. Nos aquí coñemos bastante coello. A mí é unha cousa que me gusta tamén. Ves, por exemplo, esos son costumes. Cociño máis coello que pavo, podería empregar nos mesmos guisos. Mira, algo, a veces fago bastante así forza nesto que vos vou a contar, pero vou empezar a dicir outra vez. Mirade, hoxe, se non temos as crucíferas, se non temos o brócoli, se non temos a coliflor e botamos un pouco de arroz, valería perfectamente o guiso faz igual, unha pataca, o nabo, a charoubía, dame absolutamente igual. Nós, neste caso, o que estamos a intentar é pues, traballar cos elementos que vamos vendo por aí. Aquí, se, por exemplo, hoxe non quero botar alcohol, que botaría, por exemplo? Que eu moitas veces penso nisto. A ela non lle gusta a cervexa, a Lidia. A cervexa normalmente consume o seu alcohol, pero dá uns matices diferentes. Incluso a cervexa negra poderíamos empregar, pero auga, máis caldo, tamén valería. En solucións alcohólicas, sidra, daría un toque a mazá un pouco máis fresco. Champán, coñá, whisky, o sea, hai unha chea de cousas que van a aportar matices. Neste caso, un viño tinto tamén valería para este tipo de guisos perfectamente. Pero o que intento eu meter... Vermú blanco, estou a pensar agora. O vermú blanco é unha cousa que guisa moi ben tamén. Eu xa fixen algunha vez un arrociño, algunha historia, sobre todo nos rustridos, que a lo que de botar, hai moita xente que lle bota o Porto, do Málaga Virxe, ou tal, botarme un toque de azúcar, van perfectamente tamén, Polo que tanto, nós na casa o que temos que facer é o de case sempre, encontrar un pouco a armonía ca xente da casa e co que come, porque se non lle gusta o pemento, pois non lle botes pemento, e se non, ir pouco a pouco introducindo. Moitas veces Lidia fala de meter unha ensalada, por exemplo, polo medio, tamén podo facer un salteado de pementos se me gustan a min e outro non, e meterllos despois por riba, non? Exacto. De feito, é moi útil que nos sentemos. Non temos que facelo todas as semanas, vale? Non quero aquí cargar de deberes a ninguén. Pero moitas veces, sobre todo, canto máis grande é a familia, máis complexo é pensar nos menús, en que facer de comer. É que lle gusta a todo o mundo. Claro. E sobre todo a persoa encargada de cociñar, pois claro, ao final é un quebradeiro de cabeza, ocupa moitísimo espacio mental. Para moitas persoas pois, están sempre pensando que non sei que facer e que non sei tal. Bueno. E agóbianse, sí, a xente que fai de comida, homes, mulleres, tal, agóbianse en plan, a min que me digan o que teño que facer e punto. Sí, é certo, é certo. Podémonos reunir un día a semana e facemos o menú semanal entre todos. Así cada quen pode alegar o que queira antes, para non protestar despois. Pois pareceme unha xuntanza ben boa, nunca pensei niso. É algo que aforra moitísimo traballo mental. Ter xa un menú feito para a semana xa nos permite facer a compra semanal de todo. Incluso os deberes, que un vai a facer a compra e outro, estou pensando en alto, pero un que vai a facer a compra e o outro cociña, tamén pode ser repartir, unha forma de repartir, gústame. Podemos incluir receitas novas, que falábamos outro día que se non planificamos é moi difícil introducir receitas novas dende a improvisación diaria. Por iso que xa podemos dicir, pois, vin esta receita no está chevo, pois veña, o mércores compramos ingredientes para incluímola no menú, non?
é un xeito de que así temos a todos en conta e podemos facer iso, non temos que adaptarnos ao que come máis limitado da familia, porque é moi habitual nas familias que si hai alguén que come poucas cousas, tendemos a adaptarnos todos ao que menos come. Sí, o que come mal, tal cual. O que é máis selectivo. Bueno, pois podemos adaptar menos ao que ti dis. Que boa é, o que é máis selectivo. Eu digo, o que come mal, ela, o que é máis selectivo. Está ben feito. Non é mal porque cada quen é diferente, Está ben feito, está ben feito. Estigmatizar non soa axudar. Pero, por exemplo, o que decías ti, o mellor a elaboración non lle botamos as verduras, pero facemos unha elaboración por separado que leve verduras. Un rustrido aparte. E quen quere botar as botas e quen non, pois non as come. Para min pareceme un acerto total, sinceramente. Vale, un segundo. Vou quitar este pavo. Mirade que cortan espectacular. Mirade que se tocamos un pouco, agora isto está quemaría, pero xa se ve que é unha carne rezumenta de todo, é unha parte, para min, moi sabedora nos guisos. Estou a pensar que tamén lle quedaría moi ben aquí os cogumelos, por exemplo. E os pementos, acabo de falar, e un pouco de cor tamén lle darían. Bueno, sen máis. Agora, teño isto por aquí, vamos a poñelo así, por unha parte, e temos o aceitiño, tal, e choiva de cebola. Vale, isto vai un pouco así en grosiño, sen problema, a ver que me cae unha por aí, que se suicidou, vale, e ímolo tranquilamente guisar tamén. Se me colle, se me pelas esos allos que xa están afeita. Pelar os allos que é máis rápida que a min, macho, en serio. Vas como unha tal. E eu tamén vou coller esa cenoria e imos empezar a guisar xunto co apio. Apio, vale, que moitas veces, como vos digo, debemos empezar a empregar porque é un sabor que cociñado non invade absolutamente nada os nosos guisos e dalle outro toque. Sería algo así como en nutrientes tamén, que moitas veces pregunto, pero porque quero saber algo como unha cebola, un allo porro, o apio, estarán todos así na mesma categoría. O único que cambia un pouco é a nivel aromático, pero cociñando esos aromas tamén se van indo un pouquiño. Déixame collelo por aquí e se me pelas as cenorias, xa maravilla de todo. Veña, aquí rustrimos un pouco. Como sabemos, para protexer un pouco a nosa cebola e que se vaya deshidratando, botámoslle sempre un chisquiño de sal, vale? Eso é. Vale, entón estamos a falar, gustoume o dos roles. Gustoume moito, demais, porque estou pensando na miña casa. Sí, estaba agora aquí, verdad? Porque moitas veces vas a mandar a rapaza a compra. Non, a rapaza xa vai a compra, pero a veces, home, é de moi bo dente, vale? E sí que vai comendo todo e non protesta nada, Sandriña, non me podo meter moito contigo ainda que quixera neste tema, non os vas todo ben tampouco, veña. Pero que tampouco é objetivo que todas as persoas fagan todo ben, non? Non, a verdade é que non, eu son o primeiro que non fago todo ben, pero no tema da comida, eu recordo nas casas, antes se facíase máis tal, pero como que o rol sempre é para a mesma persoa. E non me parece ben. Non, a mí tampouco. E acabas de darme unha historia de que a xente se xunte, xa é unha cousa que me gusta, pero ese venres pola tarde e tal, todos xuntiños, partidiña, peli e tal, e antes, 15 minutos, falamos, papel e boli, que comemos a semana que ven? Empezamos a traballar. Pareceme increíble, Lidia, en serio, unha boa idea. E despois pasa unha cousa, ás veces non podemos facer isto todas as semanas, pero esas planificacións semanais que temos feitas, quedan feitas, quero dicir. Pode repetir eso un pouquiño que tamén. Que con ter dúas feitas podemos ir rotando e despois simplemente cambiar un día, outro día. Sí, un día a semana. Ese tes 6 ou 7, despois hai xogar con elas como un puzzle, non? Por iso digo que non é algo que temos que facer todas as semanas necesariamente, o sea, porque moita xente pensa, un traballo máis, ainda teño que... Traballo non... Pois mira, pois eu o que digo, o que me gustou, basicamente, primeiro, por o dos roles, gústame, basicamente, porque creo que todo o mundo ten que facer de todo, e creo que é algo que te axuda a aliviar. Recordo a miña nai, cando era rapaz, por eso me encantou o que dixeche. Recordo a miña nai, a veces, ao mellor non digo sufrir, non iba chorando polas esquinas, pero dicindo, estou agobiada hoxe. E o que pasou? Pero con mala cara. É que non sei que facer de comer, macho. Non me gusta que alguén teña esa teima e tal. Por que ten que estar agobiada alguén? Pero se hai máis xente na casa, por que non axudamos todos como... Igual que para fregar, para secar os cacharros, para cociñar, para facer a cama, e para ir a por calquer cousa, non sei, por rapaces, hai que ir a buscalos, non vai ser pro mesmo. E ter que adiviñar o que quere outro, se temos boca para poder decir... É agradar, que se tes un pouco de empatía e para a xente da túa casa, o que queres é que a xente tamén disfrute, non cociñar para ver todas as caras largas. Pareceme increíblemente ben, pero eu, afiando nos roles que me gustou moito, ainda afío máis co de xuntarse. E que creo que é necesario xuntarse cada vez máis. Porque eu escoito cada vez máis que o principal tema da xuventude, non me vou meter aquí sí que parezco outra vez un boomer, mamaíña, a final vas ter razón. Vale, pero pásame unha cousa a min, que de repente vexo que a xente non ten, como che diría eu, non ten ese rollo de xuntarse, cada vez a rapazada xúntase como telemáticamente, non? Ou nun sitio un día hai que xuntarse, hai que falar.
hai que mirarse os ollos. Vou te mirar ti tamén. A tele apagada a hora de comer. Hai que mirar os ollos, hai que falar, compartir. De verdad que eso tamén é un vínculo, igual que dar un beso, igual que unha aperta e tal, o de comunicarse ca xente é unha cousa bastante importante. Home, dame bastante pena que eso se perda. Eu, con primos, con familia, que a veces a vida non che deixa como estabas cando eras de cativo rapaz ver a todo o mundo, é normal. Pero eu sigo me xuntando cos amigos da universidade. Eu sigo me xuntando cos amigos do colegio. Sigo me xuntando con unha pandilla que tivera na miña primeira pandilla que despois está tal. O sea, de verdad que intento cos primos, con tal que somos unha chea deles, por parte de nai somos 23. Mi Lidia. madriña. 23. En serio, somos unha chea deles. Isto é verdad. E sigo me xuntando con todos eles unha vez ao ano, dúas, con algunha pandilla máis veces, evidentemente, que é a que máis dá, pero sempre. Outro día estaba falando con Cancelas, un colega da universidade, puxemos unha fecha e digo, pon aí, se poden vir 10, 8, 4, pero xuntarse é maravilloso. E non sigo con isto, pero de verdad que son de tal. Creo que é algo necesario. Pois sobre todo, por exemplo, os adolescentes están nunha etapa na que aborrecen a comida, necesitan novos estímulos, moitas veces non é non querer, sino non saber o que necesitan. Por eso que facelos parte da elaboración dos menús é como dicir, teño en conta as túas necesidades. Están moito máis abertos despois a comer, a probar. E o mellor podense chegar a acordos, dir, vale, este día a comida non é a túa preferida, pero ao día seguinte poñemos a que queres. É que é unha negociación moi boa tamén. E sobre todo se faz implícito, o sea, se faz participar xente, moi seguramente este con menos protestas a hora de comer. O sea, que pareceme increíble, a verdade que sí. Mira, non che vou a dicir que non me gusten todos os consellos, pero dos consellos que levo escoitado, este parece dun que me gustaría que todo o mundo levara a cabo, porque é verdad, de nutrición, é moi importante que nos vaya falando, pero a veces eu non me acordo dos nomes, non te acordas de todo, para eso hai profesionais que che van recordando, que che poñen unhas plantillas, que che poñen uns deberes, que che van educando, pois non hai outra cousa que ir de vez en cando a velos a súa consulta ou ir falando e tal. Pero isto de xuntarse xa algo máis social, para min é algo que deberíamos facer todos. E o dos roles exactamente igual, porque nos tempos que corren, o máis importante para min é intentar que todos sexamos iguais, vale? Que non sexa, que non quede isto nun lema político e tal, que todos fagamos un pouco de todo. Pareceme maravilla. Vale, mira o que facemos nós por aquí, Lidia. Imos cortar unhas rebandas de cenoria, a ver que che parece. Imos facelas hoxe así. Sabes que a cenoria aguanta un pouquichiño máis a cocción que outras verduras, non? Home, a min gustame encontrala tamén. Entón, vou facer unhas rebandas así, vale? Eso é, cuidado cos meus dediños, sobre todo, que esos hai que cuidalos moito, que son meus. E agora, con isto vai todo, xa colleu un pouco de cor, temos ese apio aí metidiño, cortado fino, esa cebola máis ese allo. O que vou facer agora é, basicamente, colleme un pouquiño dese xerez, por favor, que vai a perfumar toda a nosa receita, mirade. De primeiras vouto un pouquiño, vale, porque teño lume, iba falando, iba controlando, e hoxe estou controlando bastante ben, vai moi ben. Este guisiño hoxe vai moi ben, moi ben. E temos tamén o noso pavo prácticamente aí para empezar a guisar con cas verduras. Polo tanto, agora, o que vou facer é un segundiño, baixarlle isto, un chisco ao lume, vale, un chisco de nada, e vou un momento a por un par de ervas. Dame un segundo, por favor, que chega o perruqueiro ás vosas casas. Ven para aquí, vale, imos meter neste caso un pouquichiño de tomiño e un pouquichiño de romeu tamén. Falaba fai pouco cun compañeiro que falaba das ervas provenzais e tal. Vou puller por aquí embaixo, a ver, amigos, un pouquichiño así, veña, esta vai para aquí tamén. E falaba que as provenzais moitas veces non sabemos o que é e non é máis que a maiorana xunto co tomiño, xunto co romeu e o ourego. É unha presa de todas esas. Polo tanto, moitas veces que escoitamos que son as ervas provenzais? Pois iso, 4 delas. E cando en formato seco achegamos, hai moitas veces que nas botan, seguramente isto Lidia o saiba, cando vas comemos un provolone, algunha historia nun restaurante, e botan unha chea de ervas de varios cores por riba do provolone, dos queixos, ou doutras tal, e pon ervas provenzais. Pois é eso, maiorana, tomiño, romeu e ourego. Neste caso, tomiño e romeu, que casan moi ben nos guisos, nos de ave exactamente igual que noutros de carne de tenreira, que moitas veces falamos en plan do sabor. Isto ten sabor, vale? Non é algo, eso usaba plástico, nada de nada. E agora, subimos lume, e o único que temos que facer é o seguinte. Vou introducir a carne outra vez, vale? E aquí, o que vai pasar aquí é maravilloso. Primeiro porque temos os zumes todos desa carne que van ir mollando. Por eso subín un pouquichiño o lume, vale? E que vou facer é o seguinte, cocer esta carne, escoita, 20 minutiños,
máis ou menos, porque despois a nosa coliflor ainda vai levar outros 10, 15, depende como che guste o punto. Entón, vou deixar agora que isto empeza a ferver ben, meter ese caldiño, collemo caldo, antes e ponmo por aquí, por favor. Vale, e o único que nos queda facer nós é pouquiña cousa. Primeiro aquí é darlle neste ruxe outro pouquiño deste viño. Este vai ir todo. Ule increíblemente ben. Mira, encántame ese... A mí cheira mal. Que a mí non me... É que ten alcohol, e xerez. Tampouco ten moito, Este ten 13 grados, non é unha cousa animalada, pero... Non son moi amiga do alcohol. A mí, de verdade, isto encántame. Por cima, tal, hai dentro dos xerezes. Hai o oloroso, palo cortado, a manzanilla e tal. O sabor que lle dá a comida cando xa perde o alcohol. Para min, sí, pero a máis é que este é significativamente moi bo nese tipo de matices. Dá toques moi doces que son... Para min gustame moito. Vale, mira o que facemos agora. Imos esperar un anaquiño a que evapore este alcohol. E xusto cando evapore o alcohol e que estas ervas xa vayan facendo dos seus, se tomiño se romeu, e todo isto, o que facemos nós é botarlle o caldo, vale? O caldo que neste caso é de verduras. Dentro de 20 minutiños máis ou menos así, imos a chegarnos outra vez ás pantallas para que vexades como vai ir cocendo isto para meterlle xa a coliflor. E no último intre de todo, facemos unha pequena infusión de azafrán e ese brócoli vou nos deixar aí para que non vos vallades aos vosos sofás ou de onde estedes, dame igual, para que vexades que imos darlle outro toque diferente, porque a cocción do coliflor e do brócoli é diferente tamén, e así temos outra notación na casa para seguir xogando. Nada, aquí, alcohol fora, botamos ese pouquichiño de caldo que se vaya guisando. Temos aquí, eu teño unha xerra, non vou empregar todo, nin de coña, pero así un pouquichiño que vaya guisando pouco a pouco, que empeza a ferver, e nun chisquili-chasqui, estamos aquí de novo. Veña que hoxe hai receitón, é moi fácil. Estou aquí facendo nos ramilletes estes, Lidia. Xente na casa, isto é un pouco traballo así de papiroflexia, pero gústame que queden así pequeniños para meteros polo medio. Creo que quisan un pouco antes tamén, non van tan a pelouros aí. Pelouros, gran palabra de Iván Mariñas, Pelouros. Cruciferoflexia. Aí estamos, cruciferoflexia tamén fa un pouco. Inventamos palabras todos os días. Non pasa absolutamente nada. Pois ti sabes que falaba antes de que hai moita xente que lle supón unha carga mental o tema da planificación. Pero que moitas veces, sabes que vexo moito tamén, que sobre todo a persoa que se encarga de cociñar, moitas veces renuncia ao que lle gusta polos demais. Por exemplo, escoito moitísimo na consulta isto de que a min encántame o peixe, pero como a non sei quen non me come, non o fago. Que a min encantame as verduras, pero como non sei quen non as come, non as fago. É dicir, como pode ser que comas peor porque alguén non coma esos alimentos, non? Isto xa falei unha vez das pais e as nais. Como van metendo para que tal... Sí, eso é certo totalmente. Non vos deixedes atrás. Podemos buscar puntos medios que satisfagan a todos. O que non pode ser é só satisfacer a uns e os outros que queden atrás. Especialmente se, ademais, eso empeora a súa saúde ou é algo que podería mellorar e non o estamos facendo por outra persoa. Sí, porque afiando un pouco do que estabas a dicir, moi seguramente, mira o que vou a expoñer agora, a ver que che parece a ti, Lidia, e xente na casa. Primeiro, déxame cambiar isto de lume, vou no poñer aquí, vai ferver igual, vou colocando esas floreciñas e vou meter tamén este wok que vai aquecendo, mirade. Estabas a contar antes o dos roles, ben? Moi seguramente, se metemos a xente partícipe dos roles, terá menos teimas. Se teño menos teimas, moi seguramente o que estaba agobiado ou agobiada con facer as receitas e dicir isto non o podo poñer, seguramente hai unha mellor relación, porque hai máis comunicación, porque se fala máis os ollos, estou metendo unha de trabada, e de repente parece que abres un camino novo, que é o do diálogo, o de que a xente empeza a probar cousas porque está máis a gusto, porque está partícipe tamén nesa operación. E de verdade, Estou pensando en moitas casas, porque hai veces que vexo estas cousas tantas veces. Que é unha mágoa que un se deixe de lado en favor dos demais, non? Especialmente en algo que beneficiaría a súa saúde. O sea, que se outra persoa non quere comer eso, que non o coma, pero non podes deixarte ti de lado. Pasa moito tamén con quen come a solas, non? Algúnha comida do día, moitas veces non estamos xuntos todas as comidas. E ás veces, pois... Pero é que a veces non os queremos nin a nós mesmos, que este é o pouco que estás a falar, non? Quero dicir que moitas veces coito moito. Se teño que... Se están os meus fillos ou a miña parella, fago de comer. Pero para min sola, bueno,
Xa como Calquera unha lata de cousa. sardiñas, veña, tal, que está moi É o ben, pero mesmo. non todos os días, non? Hai que priorizarse, hai que priorizarse. Totalmente, Quen eso... coida de nós, adicámonos a coidar os demais e quen coida de nós. E máis isto que creo que xa hai un montón de libros de tal, a veces hai xente que tamén aproveita, pero de tal, non libros os míticos da autoestima, que estarán moi ben e tal, pero sí libros nos que un empeza a pensar, empeza a ler e di, isto pasou a min, isto tamén, que pasa, e de repente case todos acaban cunha lenda de pensa en ti. De, primeiro, quérete un pouco a ti, e canto máis te queiras a ti, máis querrás ao todo exterior, máis tal. Mirad unha cousa, antes de nada, temos esa coliflor aí posta que sabemos que pois medra un pouquiño máis tranquilamente, non? Pois que ten unha cocción un pouco máis grande. E vou facer unha cousa que me dicía un colega Marcos, e que está moi ben. Se vos gustan eses toques un pouco crocantes nas verduras, mira o que imos facer. Isto ten ben de lume, vale? Rapidamente vou dar un toque. Pásame o brócoli, porfa. Mira, unhas frociñas tamén, Imos ir collendo así. Neste caso non teñades medo, nunca ides a fallar. Simplemente que non se vos queimen, vale? Pero mira o que vou facer eu aquí. Estou esperando a que colla un pouquiño de temperatura, isto vai cocendo, está no seu punto de sal. Puxemos un pouco esa infusión de azafrán que xa fixen no medio para darlle un pouco de cor, que poderemos poñer tomate ou non poñer azafrán, pero neste caso a min gústame, e miro o que vai pasar agora. Mirade, aquí. Isto é un pim-pam, para a xente que lle gusta o toque crocante. Se queremos, vou dar un truco tamén, se queremos que isto colla, ademais de crocancia, un chisquiño, mira, boto hasta as hebras tamén, isto vou botar todo, que se non me colle no guiso, cólleme no papo, xa verás. Vale, isto queda perfecto para facer caldo, para facer cousa, e aquí acordadevos co miolo tamén se pode comer, vale? Pero isto, aquí, unha voltiña de nada, mirade como empeza a sacar, mira, ven, Pablo, dalle aí ti. Como empeza a sacar estes toques. Eses son maravillosos. E teño un truco para vos tamén. Se por algunha razón non vos gusta que quede moi crocante, pero queredes o tostado ise, vale? O que facedes é o seguinte. O que estou facendo eu, que van a ser 1 minuto ou 2 como moito, e de repente ter unha tapa, un chisco de caldo de auga, poñemos eso, tapamos, facemos un pouco de vapor, e ese vapor con ese calor xa fai que se reduza un pouco e que se coza ese talo do brócoli. Polo de agora, nós esperamos 10 minutiños aquí, salteamos un pouco isto e dentro de nada empratamos todos chisquilichasqui e a comer con roles esta vez, con roles tamén. Hoxe cociñamos guiso de pavo con brócoli e coliflor. Comezamos cortando os zancos de pavo desosados en anacos para selar cun chisco de aceite, ao mesmo tempo que picamos a cebola, o apio, as cenorias e os dentes de allo para rustrir xunto cunhas ramiñas de romeu e tomiño, volvendo a incorporar a carne cun pouco de viño de Xerez para cubrir co caldo e cociñar uns 20 minutos. Por outra banda, engadimos os arboriños de coliflor ao guiso para cocer uns 10 minutos máis e logo saltear o brócoli nun wok, sacándolle uns toques tostados para integrar no guiso e comezar a papar. Ai, que contentiña estás hoxe, E vos tamén, coidado, que isto non é sopa lidia. Guiso de pavo con coliflor e brócoli. Tamén un pouco de cenoria, ese apio, esa cebola, ese allo, e sobre todo ese guiso, con ese toque de Xerez que mete medo e empeza a perfumar o teu nariz cada bocado que metes. O de sempre, moito amor, guiso pequeno e eses tostados nos brócolis finais que vos vai a flipar. Guiso invernal de pavo do Estáchebo. Aburiño! Isto non era para min. Pois veña. Pois veña, pois vai ser que sí.